Esta carpa forma parte de un programa de salud que permite a la población hacerse un análisis antropométrico y recibir asesoramiento tanto en el campo de la alimentación como en el de la actividad física. El objetivo, que los ourensanos cuidemos más de nuestra salud. Somos ciudad saludable, ¿no? Exactamente. Y eso es importante, y eso significa que efectivamente ser unha ciudad saludable con xente que disfrute, con ciudadanos que viven en Ourense e que disfruten de saúde, pois tamén, lógicamente, ten que ver co sitio onde estamos. Cualquiera que se acerque hasta Chavasqueira puede realizar este control. Evidentemente, su éxito depende de si se siguen o no los consejos recibidos. Do que se trata é, básicamente, de ir cambiando unha serie de actitudes e facéndolle reflexionar á xente de que para ter unha calidade de vida mellor, para ser máis felices, pois é necesario ter unha boa saúde. E, sobre todo, pensando xa nos que, de unha maneira tamén, xa vamos chegando xa a unha edade que é preciso coidarse.